Autoridades, señoras e señores, permítideme que lea un pouquiño da miña sensación e agradecemento por este premio. Quero comezar expresando o meu máis sincero agradecemento á Federación de Entidades Galegas en Cataluña por concederme este premio Alecrín 2026. É unha enorme honra e unha emoción recibir este recoñecemento despois de máis de 50 anos de traxectoria como cantautor. Durante todos estes anos tentei estar sempre á disposición de maneira altruísta e con todo o meu cariño das entidades culturais galegas en Cataluña. Tiven a sorte de compartir con vos moitos momentos, moitos escenarios e, sobre todo, moitas cancións. Por iso, quero agradecer profundamente a todas as entidades galegas en Cataluña o apoio que me brindastes e o feito de contar comigo para contribuir á cultura galega en Cataluña, especialmente o cariño e a aceptación que sempre demostrastes cara ás miñas cancións e cada un dos meus concertos. Agora chegou o momento de pechar unha etapa da miña vida en Cataluña e regresar á terra que me viu nacer. Volto á nosa terra co corazón cheo de gratitude e lembranzas de grandes amigos. Pero isto non é un adeus. Seguimos sendo amigos e desde a nosa terra continuaremos colaborando sempre que sexa posible e a nosa amizade seguirá. Moitas grazas a todos os galegos e galegas de Cataluña polo voso cariño, polo voso apoio e pola vosa amizade durante tantos anos. Este premio recibo con emoción, pero sobre todo comparto con todos vos. Moitísimas grazas a todos de corazón.